Venimos a ler un poema de Xosé Luís Franco Grande como un homenaxe a un bello amigo e a un magnífico escritor. Franco Grande e máis eu coñecímonos alá polos anos 67, 66, con motivo das chamadas festas minervais, é dicir, que formábamos parte do que foi a xeneración de festas minervais, e por aquel tempo, pois, el escribiu varios poemas, participou nos certámenes que había convocados polas festas minervais, que fora premiado varias veces. Eu participara tamén con bo resultado, e desde aquela, pois, ao longo do tempo, a amistade foise afirmando hasta o punto de que unha vez que rematou a carreira, pois seguimos pois véndonos e falando a través de diversas xuntanzas dun galeguismo, dunha recuperación cultural galeguista que deu lugar a que escribísemos pois moitas veces desde distintos estilos sobre temas pois variados, pero de afirmación do noso país e da nosa cultura. Xosé Luís Franco Grande, por aquel tempo, escribiu en un libro que se titulaba Entre sí ou non, e que, según a crítica, pois revelaba un pouco esa situación entre o eu e máis o externo. Isto foi unha cousa que el pois utilizou en moitas ocasións, en moitas composicións, hasta o punto de que unha delas pois era a participación, figuraba a presencia do tempo como un factor existencial moi importante, como realmente o é na vida das persoas. O poema titúlase O tempo, foi escrito no ano 2015, 5 anos antes de que se producira o seu falecemento. Imos ler, entón, o poema O tempo. As voltas e viravoltas, como follas en goberno, polo vento entolecidas, xoguetes somos do tempo. Por veces, maino e calado, e moitas outras con xenio, creando e destruindo o seu paso, por nós pasa como un vento. O tempo pasa e nós con el, que se non deixa de selo, connosco se vai e se apaga, só a morte pode vencelo. Xuntos andamos e xuntos o camiño imos facendo, porque sen el nada somos, e sen nós el non ten xeito. Con nós xoga ao seu antollo, un día con el viñemos, e outro, cando lle pareza, deixaramos sen remedio, como as follas polo outono, acaneadas polo vento, sen paraxe andamos, porque somos xoguetes do tempo.